E cada 22 de setembro celébrase o Día Mundial Sen Coches, unha xornada auspiciada pola ONU e a Unión Europea que pretende concienciar a cidadanía para avanzar cara a un novo modelo de mobilidade. Nuria. Sí, iso sí, unha xornada de mobilidade que a maioría de persoas certamente descoñecen, a pesar de que leva celebrándose dende hai máis de 25 anos. O que vimos hoxe na rúa aquí en Vigo é que a maioría de persoas se desprazan da forma en que o fan habitualmente. Iso sí, nos últimos tempos vemos como cada vez son máis os cidadáns que optan por deixar o coche na casa, optan así polo transporte público, a bicicleta, o monopatín ou simplemente por camiñar pola cidade. E é que cada vez que deixamos o coche na casa, cada vez que deixamos de encendelo, deixamos de emitir sustancias nocivas á atmosfera, como pode ser o monóxido de nitróxeno ou de carbono. Un pequeno xesto que contribúe a unha mellor saúde do planeta, a unha mellor saúde nosa dos cidadáns e tamén das contas públicas, toda vez que se aforran inxentes gastos á seguridade social. En coche ou en bus ata a estación e despois coller un bus ou un tren para desplazarse entre cidades. O modelo de mobilidade interurbana ten cambiado nos últimos anos. Desde 2019 ata hoxe, o número de persoas que viaxan en tren aumentou un 8,9%. Realmente lo están haciendo bastante bien con la facilidad que tienen los trenes cuando van bien, que no siempre van bien. Así que prefiero bus. Hoxe, o Día Mundial Sen Coches pasou para moitos desapercibido e usaron o medio habitual. Usamos el coche. Debo ser restricción, porque xa ves que vou camiñando. Son moi partidaria de coller o autobús cando me fai falta. Evidentemente, sin coche, a veces non se pode. Y hay buses que pasan cada una hora. Si pusieran más seguido, la gente ya non usaría tanto el coche. Miramos os datos, parece que perdimos un pouco o norte, porque fai 30 anos en España tiñamos un parque móvil preto de 15 millóns de automóviles a motor e a día de hoxe temos preto de 40. 40 millóns de coches, o cambio cara ao novo modelo de mobilidade, lamentan os expertos, vai lento. Estaríamos aforrando preto de 15.000 mortes prematuras ao ano pola mala calidade do aire nas cidades. Infartos, ictus, problemas de fígado, ril, non só de pulmón. De piel, de visión, de estrés, de oído. E os gastos en sanidade que leva a paliar ou tratar estas enfermidades son preto de 45.000 millóns de euros ao ano. Aínda que moitos cidadáns din que para usar menos o coche, aínda fan falta melloras. Pero es muy complicado en España tomar la bici en el tren.